Grabando. Bueno, estamos aquí en Escusalla, este estudio ourensán, montado para que todas as bandas galegas podan vir aquí a disfrutar do rural galego, disfrutar de gravar música en directo, disfrutar dunha experiencia donde a música é o máis importante, estar xuntos, que os músicos non estén agobiados polos tempos e podan facer música nun espacio tranquilo e idílico.